Hola, un saúdo, moi boas, tempo de fútbol, tempo de segunda división B, no partido que imos vivir de seguido neste escenario no campo Alcalde Manuel Candocia, o partido que van disputar o equipo local, a Unión Deportiva Somozas, diante da Cultural Deportiva Leonesa. Vanse tocar os extremos no partido de hoxe, vais a enfrontar o 20º clasificado con 15 puntos, a Unión Deportiva Somozas co primeiro, coa Cultural Leonesa, que suma 50 puntos. Por lo tanto, nada máis e nada menos que 35 puntos de diferenza entre un e outro equipo. Tocan os extremos, Cabeiro contra líder. Aínda así, hai que destacar pois que chega con renovados pulos o equipo galego, logo do éxito conseguido a pasada semana, esa vitoria por 0-1 noutro escenario de prestixio da categoría no campo da Sociedade Deportiva Ponferradina. Viamos o aspecto que presentaban as bancadas, con presenza notable de seareiros desplazados desde León, apoiando o seu equipo, líder indiscutible desta competición no que vai de temporada. Estamos ainda nos intres previos ao partido, os dous equipos nos seus vestiarios, escoitando as últimas ordes dos seus adestradores. Connosco para comentar o encontro Manolo García, moi boas. Hola, boas tardes. Bueno, pois comentaba eu ese aspecto de que pois os Somozas prácticamente desafiuzado hai 2 semanas. Non sei se esa vitoria de moito prestixio en Ponferrada lle pode dar novos pulos. Home, facía moitísimo tempo que os Somozas non conseguía a victoria, entón, desde ese punto de vista, achegáronse aos clubes que tiña por enriba. É un pouco o obxectivo que ten os Somozas agora mesmo, é tratar de chegar a estes equipos que van a pelexar polo descenso. Fai un par de semanas estaba moi lonxe, con esta victoria sobre un rival dos mellores de categoría. Veulle moi ben a plantilla, encima acompañan os outros resultados, e probablemente o partido de hoxe veña no mellor momento despois de moitísimos meses para os Somozas, non? Si ben é certo que se enfrenta un equipo que hasta fai pouco era un pouco o intocable da categoría, non? Era prácticamente quen de ganar casi todo o que xogaba, aínda que o final da primeira volta, ao principio da segunda, pois o volveu un pouco máis digamos terrenal. De feito, os equipos que veían por detrás e veían apretando, como sobre todo Celta B e Racing de Santander, pois apretaron moitísimo a clasificación por enriba, non? Va a ser un partido terriblemente complicado para os Somozas, pero que están pensando ahora mismo que sí que están seguros e que un presuposto o Cultural, o único equipo que non compite con a Ponferradina. En cuanto a plantilla tamén, o equipo que chegou esta semana un bo xogador da segunda división, dos mellores de categoría, pero veremos a ver que oportunidades ten no día de hoxe, e a ver se consigue 2 victorias, que por un equipo de abaixo é algo dar pasos avanzados. Manolo, un aspecto importante no partido de hoxe: baixa de Mandaluniz, rescindiu o contrato con Unión Deportiva Somozas, asinou co Mérida, era indiscutible na portería. Vai xogar Lecertua, que aínda non actuara en todo o campeonato. Sí, probablemente o cambio que vexan os xogadores cando estén no campo, pois miran para atrás e non que estaban acostumbrados a ver sempre o mismo porteiro, pois en este sentido, pois probablemente un porteiro que deu moitísima seguridade, que rendiu a moi buen nivel, pero é unha cousa que tamén nos Somozas se sabe, non? No momento que un xogador pois fai ou asegura un rendimento noutro lugar que teña máis posibilidades económicas, pois preguntan por el ou queren fichalo, pois pouco hai que facer, non? Neste sentido, pois bueno, hai que mirar o futuro e solamente desexarlle pois a este porteiro que faga ben e que por lo menos poda rendir a un bon nivel de aquí a final de liga. Pois Lecerto vai ser o guardameta titular no partido de hoxe. Marcos, o porteiro que estaba actuando co Somozas ben en segunda regional, vai ser quen ocupe ese posto no banco de suplentes na cita desta tarde. A pé de campo, Patricia Rodríguez Juste. Moi boas, Patri. Boas tardes. Pois falando respecto dese aspecto dos porteiros do equipo, pois o clube está traballando xa para que o luns anunciara a nova fichaxe dun porteiro que este ao nivel de Mandaluniz. Había contactos con 2 deles, cun
Dele semella que xa está prácticamente pechada a contratación, aínda non queren confirmar o seu nome, pero bueno, é un porteiro de garantías, en principio, como digo, para suplir o mesmo nivel que tiña Javier Bandalúniz. Podemos falar, se vos parece, con Iván Pérez. Unha preguntiña, solo Iván. Bueno, chegades con ánimos renovados, non, Iván? Despois desa vitoria a semana pasada no Tralín ante a Ponferradina, o que pasa que hoxe un papel complicado tamén, superar a cultura leonesa, o líder. Sí, tamén agora a semana pasada, pero bueno, nós creemos neste proxecto, creemos en nós. Sabemos que podemos facer as cousas ben, que temos equipo para sacar esta adiante, danos igual que en veño ahora mismo porque temos que facer os nosos puntos. É unha segunda volta que tedes que facer un fito, acadar un reto importante para conseguir salvaros, pero vemos que estáis convencidos de poder conseguir. Eu creo que esas son as cousas máis bonitas, non? Creer nestos milagres, eu creo que o podemos sacar, que o vamos a sacar, e sobre todo se estamos unidos e somos a familia que somos cada día no vestiario, vamos conseguilo. Moitas grazas, Iván. Esas palabras de Iván Pérez, como vedes, con esa mensaxe, non, da Unión Deportiva Somozas, convencidos de que poden conseguir. E non sei se, Rubén, unha pregunta solo para Rubén de la Barrera, o técnico visitante. Vamos a ver hacia que cámara, Rubén. Visita o campo dos Somozas, un campo complicado, veñen de gañar ya complicado, me refiro polas dimensións e o terreo de xogo, veñen de gañar ya máis a Ponferradina, pero son os últimos clasificados, están case desafiudados. Como afrontades vos ese partido? Bueno, pois con moitísimo respeto, non? E sabemos que este é un partido pois tremendamente complexo, eles veñen de gañar e nós pois queremos prolongar, non? As boas sensacións da última semana ante o Izarra e meterlle pois máis se cabe presión ao Racing de Santander. Necesitades vos tamén recuperar a vosa estabilidade, non? Despois dunha primeira volta de récord, estabades agora tropezando un pouco. Sí, encadenar pois dúas victorias non consecutivas sería pois importante, non? Mais dentro dunha segunda volta no que sabemos pois que os partidos son diferentes, as clasificacións pois para nada influen e todos teñen obxectivos claros. Vos considerades xa superado o bache, que pasas? Moitas grazas. Marcha Rubén de la Barrera xa, porque están xa sorteando os campos do terreo de xogo. Robert. Creo que sí, que superou o bache logo desa última vitoria diante do Izarra. Imos coñecer rapidamente 11 titulares de ambos os dous equipos cando estamos xa co sorteo de campos por parte da Unión Deportiva Somozas. Vai formar o equipo de Stili con Lecertua na portería, acompañando aos xogadores de campo Cristian, Medina, Pablo, Antonio, Baleato, Pancho, Queco, Pedrosa, Silva, unha das últimas incorporacións, e Arcaiz. Por parte da Sociedade Cultural Deportiva Leonesa, o 11 titular do equipo de Rubén de la Barrera do Destrado Coruñés vai estar formado por Guillermo, Ángel, Víctor, Tuiberlón, Iván González, Geray González, Jorge Ortiz, Mario Ortiz, Benja, Toni e Gallar. Este último xogador, logo de que se especulase durante as últimas semanas sobre unha posible marcha a un equipo de superior categoría, falábase de que podía asinar polo Mallorca, pero finalmente confirmouse a súa permanencia na Cultural Leonesa. Todo preparado para que comece o partido e vemos o árbitro, a Moreno Aragón do Colexio Madrileño, que vai estar axudado nas bandas por Ramos García e Puerta Sánchez. Falábamos da Cultural Leonesa e hai que salientar antes de nada pois que nas últimas horas se confirmou unha incorporación importante a do xogador lucense, ademais un galego, Iago Díaz, cedido con opción de compra por do Almería, outra incorporación, outra fichaxe importante para esta leonesa. Sí, de aí vemos un pouco o potencial non só a nivel futbolístico que ten a Cultural este ano, sino a nivel económico, non? O apoio da Academia Spire e todo o que ven encima a trayectoria que leva o equipo, pois fai que xogadores que están pasando mal, que non teñen minutos na segunda división, pois non teñen ningún reparo en sobre todo por as posibilidades ou por a posibilidade que ten este equipo de xa non só de xogar a fase de ascenso, sino para o ano que ven poder estar na segunda división, pois a cada este tipo de xogadores que van mellorar o nivel da plantilla, si cadra. Pois un xogador que complementa esa zona de ataque. Comentábamos antes do inicio do encontro Rubén de la Barrera que agarda, que están tentando buscar outra incorporación tamén para a zona de ataque, o que sí parece ser que desisten de algunha fichaxe para zonas defensivas. Especulábase durante a pasada semana coa incorporación dun lateral. Tres son dos candidatos, podía ser o ex do Lugo Pau Cendrós, tamén Óscar Rubio
o xogador do Lleida, pero finalmente semella que ningún deles vai asinar co conxunto leonés. Vai sacar Guillermo ese primeiro balón que vai tocar o líder da competición, buscando a carreira de Gallar. Non puido chegar Gallar, recupera Geray González aí no eixo do centro do campo do equipo visitante, a carón de Mario Ortiz. Recindo de costas a portería Toni, xogador talentoso, importantísimo na última vitoria diante do Izarra, nun partido que se complicara e moito, que estivo a piques de encadear a Cultural o seu cuarto encontro consecutivo sen gañar. Apareceu Toni e por aí chegaron dous goles máis. Vitoria final 3-1 diante do competitivo Izarra. Olle esa apertura, banda esquerda, aí a carreira de Víctor, deixa cara atrás, recibindo Toni. Tapa irse Toni por banda, non o puido facer. Vai xogar de novo Víctor desde a lateral. Aí está con Mario Ortiz, ollo ese balón na frontal, deixou Benja, o goleador desta Cultural, 14 goles no que vai de temporada. Abrindo cara a Toni, tentando encarar Toni o desdobramento que chegaba por parte de Víctor, buscando posicións máis centradas. Aí a caída de Mario Ortiz, non interpreta o árbitro que hai falta, ollo a saída ao contraataque. Hai moitos metros por diante, pero sai con velocidade o conxunto galego. Ollo a ese centro, a posición de remate, tentaba tocar coa testa Pedrosa, o xogador lucense non o conseguiu facer. Pode ser esta un pouco o que busca o Somozas, estar pechadiño, minimizar espazos e tentar sair rápido. O que vemos nas primeiras accións, o Somozas non vai deixar, por lo menos que saia con comodidade o balón a Cultural, que é un equipo que pretende sempre ter o control do partido a través do balón, en que as dificultades en este campo pois probablemente buscarán moitísimo máis veces directamente a Benja ou a punta, con un xogador con moi bo traballo o xogo de espaldas, pero en xeral imagino que será deste xeito, ¿no? Con bueno, o equipo que máis ten un pouco máis talento, ter máis o balón e tratar que os Somozas teña transicións e contraataques moi bons a nivel ofensivo, ¿no? 3,5 desta primeira metade. Aí está Gallar deixando cara atrás o xogador catalán con Geray. Ollo aí o mal toque neste caso, la de Jorge Ortiz. Tentaba recuperar o líder da categoría, non o conseguiu facer. Deixa Cristian cara o seu guardameta, cara Lecertua. O porteiro valenciano de tan só 20 anos de idade. Ollo ese balón que se levou finalmente Pancho. Apertura cada banda, pode chegar ao centro. Ese remate alto. Un remate en posición inmellorable de Pedrosa neste minuto 4. Perdiuse por riba da portería. Non se deben malgastar, Manolo, estas ocasións diante dun rival desta entidade. Sí, como esta é unha pena, porque a xogada foi boísima, pillou descolocado a Cultural e un erro de marca terrible tamén por parte deles, e encontrouse co balón pois diante do porteiro e lamentablemente non soubo metela para dentro, non? É unha lástima porque é a mellor forma de empezar o partido. A chegada era de Medina por banda, estiva a piques de conseguir o equipo dese home. De Stili, o primeiro tanto do partido, asustando cando menos o seu rival. Recupera Cultural, vindo cara a incorporación do lateral de Víctor. Ten o traballo aí de Cristian, impedíndolle avanzar metros o seu oponente. Xoga Iván González, o ex do Racing. Pas entre liñas, con moitísimo perigo, buscaba a Benja, o que tocaba era Víctor. Solventou a papeleta a Unión Deportiva Somozas, que perde finalmente por banda e Toni. Está recibindo Queco. O lucense, unha das apostas de Xuventude nese centro do campo, nese posto de medio centro, está por diante aí de Baleato e de Sielva. As incorporacións neste mercado invernal dos Somozas. Sí, vemos cada vez que o problema que ten os Somozas defendendo tan cerca da súa portería é que é un equipo que
que é capaz de combinar moi ben e sobre todo de levar moi ben o balón ás partes exteriores do campo, e aí tanto Arcaiz como Pancho van a ter que facer un esforzo inmenso e prácticamente facer máis de defensores, de axuda aos defensores, que un pouco a posición que teñen de extremos, non? É un pouco por onde neste momento pode sufrir máis as Somozas e por onde penso que é o Cultural, con laterales moi profundos que chegan moitísimo a portería rival, pois pode sufrir máis, non? Ese aspecto do xogo, por aí poden chegar os problemas para o equipo galego. Ven a presión agora de Queco, a piques de cometer falta diante de Víctor, era o que pedía o lateral, non interpretou así o árbitro. Xogará desde a banda os Somozas, minuto 7 da primeira metade, con marcador inicial e xa con unha oportunidade clara, moi clara pro equipo galego. Estaba o centro moi apurado neste caso, que presionaba era Pedrosa. Xogará desde a banda Cultural e Deportiva Leonesa. Espazo para topar a ninguén, para tocar Benja, fixo perfectamente cara a Toni. Ollo a Toni aí encarando, supera Antonio, pode abrir cara a banda, recibindo Jorge Ortiz. Jorge Ortiz rodeado por 3 xogadores, ten o apoio de novo de Toni con moitísima mobilidade, tentando buscar a diagonal xa dentro da área, a piques desbarar, ollo, ocasión de perigo, a trompicóns, levase ese coiro Toni, chega a liña de fondo e vai ser saque de porta. Non evitou que o balón traspasase a liña o habilidoso Toni. Vai sacar de porta Lezertua. O gardameta chegou este ano os Somozas procedente do Benigalín, antes estuvera no Deportivo Xuvenil, e hoxe atopándose coa posibilidade de defender desde a titularidade a portería da Unión Deportiva Somozas. Aí a piques de perder Baleato, e ese balón que tentaba recuperar Gallar, houve falta finalmente sobre o conxunto visitante. Ollo ese balón e chega o gol. Estaba aí adiantado Lezertua, e que inteligente Gerai, marcando o primeiro no minuto 9. Como observou a presión adiantada do porteiro e a inteligencia de Gerai, que vale un gol, vale o 0 desde lonxe, desde 40 metros, consegue o gol a Leonesa, Manuel. Pois sí, foi unha lástima, pero bueno, de todo son ocasións de talento, de xogadores que neste momento están máis espabilados co resto. Viu o porteiro moi lonxe da súa portería, sacou a falta rápida, todo o mérito do xogador. Estas cousas pois pouco máis que hai que aplaudilas, porque realmente golpeou moi ben o balón, e no momento que saiu pois prácticamente xa se veía que entraba, non? Unha lástima que o partido empece así, pero bueno, non creo que condicione absolutamente nada, por lo menos os Somozas. Sabía que este camino de conseguir victorias va a ser complicado, tratará de facer un pouco o mesmo, non? Vemos que tamén a Cultural xe de inicio trata de limitar as opcións ofensivas dos Somozas, cada vez que o balón chega ao porteiro o fai xogar largo, vendo sobre todo o potencial de xogo aéreo que ten, sobre todo no carril central, a Cultural Leonesa, con Gerai e con 2 centrais, e entonces limita un pouco esos saques hacia a banda dereita de Arcais, no? Que é o mellor home en este xogo. Sí. É un pouco que quere, xa desde inicio, que tamén os Somozas, a súa parte, este o máis incómodo posible, que este moi lonxe da súa portería, que a partir de agora levar o mesmo control, pero que os minutos vayan pasando. Pois ese gol que probablemente non modifique de decoración, pero sí o tabuleiro de marcas. A decepción nesa primeira xogada, con perigo para a portería somocense. Chegou a xenialidade de Gerai, a súa inteligencia, observou adiantado o gardameta, decía por Manuel García, xa no momento do golpeo,
xa se adiviñaba que ese balón ia rematar na rede do equipo galego. Tenta xogar o Somozas, aí está Arcaiz, vai ter que xogar cara atrás logo da presión de Gallar, o desplazamento longo, balón dentro da área, ollo ese control do que pode beneficiarse Cristian, non o fixo finalmente, presiona Cristian tamén Queco, agora chegaba aí con forza Silva, consegue solventar a papeleta a leonesa. Víctor con Geray, deixa cara atrás Iván González, aí abrir cara a banda, Geray aí adiantando a presión, intercambiando posicións, Cristian máis adiante, Arcaiz agora como improvisado lateral. Eso ahora de novo desde a banda o conxunto galego. Silva, Medina, Pedrosa coa testa, se pode gañar ese balón Queco, aí estaba pues, con poquiñas posibilidades de conseguilo, era Pancho o que perseguía ese coiro, ex xogador do Deportivo B. Saque de porta favorable a leonesa, equipo que leva pois 3 puntos de vantaxe sobre o segundo clasificado Racing de Santander, nunha loita que promete ser verdadeiramente interesante hasta o final do campeonato. Ten 4 puntos de vantaxe sobre o terceiro Celta B, 9 sobre o cuarto Pontevedra e 12 sobre o primeiro equipo que está fora desa promoción, eses postos que dan dereito a disputar a fase de ascenso, Valladolid B, equipo que nas últimas 4 xornadas perdeu 8 puntos, exactamente os mesmos que daba cedidos no resto do campeonato. Sí, es que os números da primeira volta de feito durante non sei cantas xornadas foi o mellor equipo a nivel nacional de categoría nacional. A pouco que os estropease, pois sí. Entón, que un equipo con solvencia como foi así, supera os 40 puntos nunha volta, xa son cousas de, bueno, que indica un pouco a superioridade que tivo ese equipo nesa volta, ¿no? O problema é que se encontrou con outros dous, porque aínda a Ponferradina está aí, que parece que vai, que parece que non chega, e que é o que realmente ten posibilidades de un pouco quitar a un dos 4 que están agora para a fase final de Liga. Só o Racing de Santander, pois, a pesar de que os números ganou con moitísima máis dificultades todo isto, pero tamén fixe unha primeira volta moi reseñable. Por suposto, pois con o Celta B, que é capaz de, que non creo que ningún equipo da categoría por determinados xogadores teñan máis talento que o ten, ¿no? E que conseguiu este ano pois por fin conseguir un bo rendemento desde o principio de Liga e aguantalo. É un equipo que, como se despisten os dos de arriba, pois sin ningún problema pode al final estar aí na loita do primeiro posto. Sen dúbida que está demostrando neste inicio de campeonato, bueno, xa non inicio, nesta primeira metade de campeonato, algo máis xa da primeira volta, pois o Celta B que é capaz de competir con estes dous conxuntos, con estes dous clubs chamados a dominar este ano o grupo. Racing de Santander, por certo, moi reforzado tamén no mercado invernal. Hai partido entre os dous Racing, por certo, Racing de Santander e Racing Club de Ferrol. Aí está xogando Somozas en ataque por medio de Arcaiz, recibindo Silva, tentando abrir cara a banda, está combinando ben pola banda dereita o conxunto galego, vai chegar o balón a Medina, pode ensaiar o disparo, lanzamento fora. Quedan dúas accións por banda, con mérito o equipo de Stili. Perdeuse moi desviado de Medina, do xogador canario, outra das fichaxes neste mercado invernal. O equipo que adestra Stili, Medina por Artabe, foi o troco nese posto de lateral esquerdo. Artabe que se
sufrió Portugalete. Ollo ese centro buscando a Pedrosa, remate coa testa de Arcaiz, mellor dito era Arcaiz o que saltaba, Pedrosa estaba ao seu carón, Frouxiño directamente ás mans de Guillermo. Golpea Guillermo buscando a Benja. Esa corpulencia de Benja permite gañar o balón. Piques de irse no regate Gallar. Agarda Benja, incorporación do lateral. Prefiere xogar cara atrás para Mario Ortiz. Hai falta clara favorable a Cultural. Vemos agora mesmo o resumo do traballo do punta. No momento que a Cultural ten dificultades a hora de salir, ten un xogador que fai moi ben o seu traballo, buscan ese xogador e os xogadores de banda, os dous aparecen moi preto, un á espalda e outro por diante do xogador para tratar de que ese balón non o perdan, non? Foi un pouco agora, non é capaz de pasarlo como foi, pois consigue falta a Cultural en falta ofensiva a tratar de facerlle daño aos Mozas. Tentando Xerard Perigo a balón parado, conxunto visitante 18 da primeira metade con 0-1 tabuleiro de marcas. Aí está o golpeo pechadiño buscando a posición de Benja. Conseguiu completar a xogada defensiva Cristian, pero había fora de xogo. A balón pro Somozas. Arcaiz, o que recibe con Cristian, deixando cara atrás Pablo, do Pontevedra, apoiándose no seu guardameta, adiantando aí a liña de presión a Cultural, e o envío de Lecerto que buscaba a Baleato perdeuse directamente fora. A nivel ofensivo Somozas penso que o que está tratando agora mesmo de buscar, aínda que bueno, ten unha presión significativa, non importante, pero da Cultural, con tamén homes cerca da salida de balón, e que sobre todo o medio centro Gerai, que é un xogador moi posicional, un dos mellores nesa posición na categoría, non este cómodo en esa situación, ¿no? E imagino que tratarán de que saia desa, que non sexa tan apoio dos centrais e que xogue tan cómodo, ¿no? Sobre todo na parte defensiva, porque vemos que bueno, tanto él como Mario Ortiz son dos xogadores que dan moi boa salida de xogo e bueno, parar aí na salida co talento que teñen é máis complicado, ¿no? Pero que estou vendo que está tratando tanto Pancho en alguna ocasión como Arcaiz cando o balón o teñen pois os defensas moi cerca da súa portería, en ese espacio que xera a Cultural a defender, pois tratar de sacar a Gerai desa posición e bueno, no momento que consigan que este xogador corra máis metros dos necesarios, pois a Cultural penso que empezará a sufrir. Si é capaz. Podemos ver aí perfectamente nese inicio da última xogada ofensiva da Cultural, como pois iniciaba con moitísima tranquilidade Gerai, que vemos aí agora pegadinho a banda, aí recibindo dorsal número 6, deixando cara atrás Víctor buscando, atopando o salto de Jorge Ortiz, pero con vantaxe agora pro equipo galego. Veo de Lecertua, pequeno empurrón de Víctor Arcaiz Ruiz, pedía unha falta. A loita agora entre Iván González e Pedrosa, que mago esa oportunidade de minuto 4 do xogador lucense que estivo a piques de conseguir o 1-0. Benja, ollo de novo a apertura de Benja, cara lateral, cara incorporación de Ángel Bastos, non chegou o mosense, porque apareceu Pablo. Vai ser córner favorable a Cultural. Activo diante do seu banco Stili. Nestes minutos nos que o perigo da Cultural chegou por banda dereita con o protagonismo de Ángel Bastos. Ollo o lanzamento, córner favorable o equipo visitante. Aí está pechadiño, Lecertua cos puños. Aí se pode montar o contraataque. Aí buscaba esa carreira Medina, pero había demasiados oponentes por diante.
Sacou xa Medina con Pedrosa na carreira diante del Gallar en tarefas defensivas. Segue Pedrosa e non se puido ir de máis adversarios. Perdeu o balón, liña de fondo, será saque de porta para Cultural. Vamos a Pedrosa, novidade no inicial no equipo de Ose. Sí, vemos outra vez balón largo a punta, enseguida Ortiz pegadiño a él, buscando a espaldas, e despois ven Gallar para buscar de cara. Abriu ben Silva, aí ese pase que buscaba polo interior Cristian cara a Arcai Ruiz, non puido chegar ao seu destinatario Gallar, estaba a irse Gallar na acción individual, non puido recuperar Queco con Pedrosa. Vamos, dos lucenses tentando combinar, non se decidiu Pedrosa finalmente. Ese tempo que gastou permitiulle ao rival recuperar o esférico. Presiona agora Silva a facerse co coiro Roberto Baleato, jugando cara a Pancho, incorporación aí de Pancho. Non puido progresar, será saque de banda favorable ao equipo de Rubén de la Barrera. Patri, moita animación aí na zona na que te atopas, moitos xereiros da Cultural que non quixeron deixar o seu equipo no día de hoxe. Sí, levan toda a temporada. A verdade é que a Cultural León está mostrando un bon número de seguidores. Hoxe aquí a Somozas chegaronse nun autobús 30 afeccionados, outros moitos chegaron nos seus vehículos particulares. Unha afección con esa pancarta, non? Coa Cultural a segunda, ese obxectivo do club e da afección que xa vimos noutros partidos, non? Como está acompañando esa temporada na que se ven con tantas posibilidades de conseguir ese obxectivo. Nos bancos, por certo, no banco dos equipos destacar o metidos que están no partido os dous adestradores, pero ademais Rubén de la Barrera mallatero marcador o seu favor, está dentro o primeiro minuto en riba dos xogadores, fadando, sacando perden o balón, moi metidos. Facendo kilómetros por diante Sí, bebendo algo dos seus bancos. Ollo envío de córner, remate alto de Roberto Baleato. Saltaban Antonio e Baleato, creo que foi Antonio finalmente o que impactou co coiro. Saque de porta. Vamos no 24 deste primeiro tempo, co 0-1 favorable ao líder. E metería presión aos seus oponentes para a xornada de mañá. Lembramos o Racing de Santander que recibe o Racing de Ferrol. Está ese pase agora cara a carreira de Dani Pedrosa. Aí está o lucense, Dani Pedrosa entrando dentro da área, oportunidade para os Somozas. Salva ese balón, liña de fondo, vai ser córner. Quedou finalmente sen ángulo e o traballo defensivo de Gianni Suiverlon, do xogador holandés. E quedou sen espazo aí Dani. Sí, aguantou moi ben hasta o final. Bueno, xa non lle quedaba máis, non? Pero foi unha boa acción, outra acción rápida que consigue, bueno, un pouco non dos defectos, das dificultades que ten a Cultural a hora de defender, e que como xoga con laterais que enseguida buscan claro, campo rival, pois está aproveitando moi ben, sobre todo Pancho por esa banda, pois digamos que a faceta ofensiva de Ángel Bastos, ¿no? que coñecemos xa desde uns anos, desde que antes estaba no Choco, claro. Despois de dous boas temporadas no Coruxo, é un xogador que continuamente vai estar pois co seu extremo e todo isto, pero ten a dificultade que defender a un xogador ou defender a súa posición pois implica máis traballo do central, que no momento en que non vixila ben esa zona, pois pasan estas cousas, ¿no? Que chegan aí co balón e bueno, oportunidades para o equipo rival. Pois por aí chegou esa ocasión, esa boa acción individual de Pedrosa con metros por diante. Aí saltaban dous xogadores do Somoza nesta oportunidade. Ollo Cristian, lanzamento de Cristian, vai ser saque de porta. Sí, que está ben ten que buscar tamén esa posibilidade, ¿no?
cando o balón chega a frontal de área e non tes pase fácil, que mellorar ese ataque, pois bueno, é unha dificultade máis para os centrais para a seguinte acción, que saben que, bueno, que probablemente o equipo teña orden de momento que o balón chegue por esa zona, pois buscar portería. Saque de porta para o conxunto visitante. Os Somozas agora presionando, vai ter que buscar desplazamento en longo. Con forza o guardameta, saltaba Benja. O balón que impacta as costas do propio Benja, parece de xeito contundente Pablo, enviando ese balón cara adiante na pugna Pedrosa e Fiberlón. Hai falta favorable aos Somozas, bo traballo aí de novo. Si quiso lucirse, non só, bueno, demostrar o dianteiro que era mellor el que outro, e a veces, pois, estas cousas ten que non saen ben de todo. Estaba reclamando Pedrosa o cartón amarelo nesa acción. Entonces esa suficiencia nos centrais. Sí, non só gusta, dice, non só vou facer o mellor que ti, sino que cada vez que me enfrente a ti vou ser mellor, non? E bueno, e a veces os defensas ten que saber en que posición están e que é o mellor para o equipo. En este caso conseguiu Pedrosa esa falta favorable, falta lateral para o equipo somocense. Na anterior acción conseguiu rematar Antonio, a ver se pode de novo xerar perigo o equipo de Stili. Aí está o golpeo pechadiño, agora non. Agora moi sinxelo, directamente aos mans do guardameta Guillermo. Moi feble o balón, ese balón ten que ir, eu penso, moitísimo máis golpeado, porque, bueno, no momento que vaya moi golpeado, calquera que poda tocar o balón, e se leva trayectoria de portería, pois pode entrar dentro, non? O importante é que o balón chegue dentro. Se un compañero ten que o mete, pois estupendo, non? Pero se un defensa, pois que teña máis dificultades agora de facer o despexe. Golpea Antonio, intenta controlar aí na pugna Arcaiz, recibindo Pedrosa de costas, presionaba Mario Ortiz, vai ser balón de banda para os Somozas. Os piques de chegar, un tiño medio falta para media hora de xogo deste encontro. No momento decide unha acción de inteligencia, de sorpresa de Geray, lanzamento de falta desde 40 metros. Yo adiantado o guardameta Lecertua e por aí chega o desequilibrio. Que recupera agora Cultural, aí está Gallar no traballo defensivo. Arcaiz Ruiz, ahora por la dereita, atacando Somozas, ten Arcaiz a Cristian de novo xogando con Arcaiz dentro da área, lanzamento fora, buscou ese disparo Arcaiz Ruiz, non atopou portería. De minuto 29. Hasta agora levamos casi media hora de partido, vemos que probablemente en canto a control de xogo, o Cultural pois gana por pouquiño, pero por nada máis, e a pesar de eso, pois está por diante do marcador, non? Bueno, a partir do gol, o Somozas sigue o mismo patrón, tratando de que no momento que haxa robo de balón, pois esa transición ofensiva rapidísima, ese contraataque que ven a continuación, pois tratar de facer o mellor posible para que cada vez teña máis opciones, primeiro de meterse no partido, bueno, despois pois xa veremos o que pasa, non? Pero bueno, un pouco na mesma dinámica o partido, o Somozas sigue intentando e mentras vai así, vemos a dificultade de xogar un campo estreito, que hasta os mellores equipos teñen dificultad en mover o balón, sobre todo o ancho do campo, e bueno, esperando acontecementos a ver que pode facer este equipo. Somozas contra o Cultural. O Cultural non se está sentindo ni moito menos cómodo sobre o terreo de xogo. Poucos equipos se sinten cómodos neste recinto, pero a mágoa é que este ano pois está penalizando máis os Somozas no que o resultado se refire.
Sí, esa é a circunstancia, non hai equipos que se sintan aquí cómodos, pero o certo é que todos, esta temporada, todos levaron algún punto aquí. O gran reto pendente da Unión Deportiva Somozas este ano, que si decía o seu técnico Stili que nas últimas xornadas está se encontrar moito máis cómodo, que xa lle colleu o ritmo a categoría, vese que están xogando outro nivel, non vemos son Somozas pois inferior aos seus rivais, pero está faltando o de puntuar especialmente na casa, que sería pois, un pasaporte imprescindible, non? Sí, moitas veces falamos da comodidade ou incomodidade do rival, pero é certo, a cara un pouco dos resultados que se deron, pues realmente o máis incómodo pois foi o Somozas hasta ahora no seu campo. Veremos a ver si consigue, porque é un pouco pedra angular para que este equipo teña opcións de loitar canto menos por evitar o descenso da categoría e que mellore os resultados na casa. Os resultados que de momento pois se limitan a tan só 4 empates, 4 puntos, no que vai de temporada como local, datos pois verdadeiramente pobres para un equipo que fora da casa pois non é ni moito menos o peor, é o 13º da Liga a domicilio. Sí, 3 victorias. Sí. A veces para conseguir 3 victorias fora da casa costa muitísimo. Entonces, o que ten que mellorar de aquí ao final de Liga o que poda pois, o número de puntos que fai na casa, porque, bueno, se mantén ese número de puntos fora, pois as opcións están aí, pero desde logo non pasando por deixar de escapar pois, prácticamente todos os puntos aquí no Somozas. Ollo o lanzamento desde o recanto favorable a Cultural Leonesa, minuto 33 da primeira metade. Aí está Lezartua metendo os puños. Sielva que completa esa acción defensiva, presiona Queco, volve a tocar Sielva, recibe Queco de costas, que ven o fixo, permite o contraataque do conxunto somocense. Aí está recibindo Pancho, banda cambiada agora mesmo, recibindo na contraria Pedrosa, na pugna con Gallar, saque de banda favorable ao Somozas. Pedía Gallar aí un posible cobadazo nesa loita que mantiña con Pedrosa, que están todas a veces con acerto, outras en el, e aí Gallar que pedía ese agarrón, ese brazo do seu oponente. Consideraba que había falta o disparo aí de primeiras de Pedrosa, de novo prácticamente desde 10 metros, non atopa portería. Ben, o mellor vemos que o Somozas a mínima que ten trata de buscar portería rival. Por agora pois foron todas casi, non sei se algunha foi dentro, pero é o que ten que facer, a mínima oportunidade, tratar de incomodar a Cultural e bueno, é un pouco mantendo como está, concedendo en este momento ninguna oportunidade ao rival, manterse vivo no partido e a ver se un pouco cambia a sorte de cara a portería rival. Sí, porque de momento agás o gol que chegou dese xeito que como chegou, pois non hai ninguna ocasión para a Cultural, no que levamos de partido. No, que quera Cultural el control e un pouco facer o seu estilo de xogo sempre, se non é un xeito, pois vemos que é máis directo buscando a punta, pero a través das dúas cousas, pois quero un pouco conseguir fazer o seu control de xogo, que non que o rival este incómodo, que este lonxe da súa portería, que bueno, que se canse un pouco de defender cando ten esos ataques combinados de máis duración. Bueno, por ahora os Somozas está facendo ben, lástima pois que unha oportunidade un xogador deles como foi Gerai estivo máis listos que ninguén, é suficiente para que Cultural vaya por riba do marcador. Vai por riba desde o minuto 9, desde que chegou esa acción. Quedan agora 10 para chegar a tempo de descanso, nos que o Somozas tenta proxectar en ataque. Vai ser balón de novo favorable ao equipo de Stili desde a lateral, preparado Medina, dando con Sielva, de novo recibindo Medina, de costas Pedrosa, Sielva, para oxixinar o xogo, iniciar desde atrás Antonio con Pablo, buscando agora a banda dereita, Baleato, desmarque a diagonal que buscaba Arcai Ruiz, e a falta que indicou primeiro o xuiz de liña. Sorprendíase
Iván González, e despois a instancias do seu asistente sinalouna Moreno Aragón, colexiado madrileño. Outra acción a balón parado, outra falta lateral que vai tentar dar proveito o equipo verde e branco. Vai golpear Silva. Este envío de Silva aparecía no primeiro pau, xogo a piques de marcar Antonio. Ese balón que salvou un defensor sobre a liña. Excelente oportunidade dos Somozas. E a piques faltoulle prácticamente nada a Antonio para introducir ese balón na portería leonesa. Sí, estamos vendo que un pouco o que falábamos ao principio do partido, os Somozas está sendo capaz de que Arcaiz e Pancho xoguen máis en campo rival, sufran menos a nivel defensivo, e un pouco por aí donde, bueno, se está decantando nestes últimos minutos que os Somozas está máis cerca da portería da Cultural, que a Cultural máis cerca da portería dos Somozas, o que lle pasaba ao principio do partido, ¿no? Que prácticamente os dous estaban de segundos laterales de apoio. Neste momento a mobilidade dos dous está pois metendo máis problemas a Cultural, e bueno, chegaron, por lo menos chegou este primeiro acercamento importante, e bueno, veremos a ver se consiguen de aquí ao descanso pois outras oportunidades, outras opcións de acercarse ou de igualar o partido. Podemos ver aí na repetición esa xogada, ese remate complicado de Antonio, como foi Gianni finalmente. Gianni Zuberlón o que conseguiu despexar o coiro. Foi un bo achegamento do equipo de Stili, que tentaba buscar de novo a ofensiva. A Cultural que hai tempo, hai xa moitos minutos nos que non consegue facer nada en ataque. Vemos a Rubén de la Barrera. Envío o saque desde a lateral dos Somozas, neste caso sen éxito, non conectou con absolutamente ninguén. Medina, saque de porta que vai favorecer a Cultural leonesa. 39 da primeira metade, con 0-1 no marcador. Sí, eu penso que Rubén está vendo que o equipo está incomodísimo, non é, ahora mismo non é que de ter o balón nin 2, 3 pases como moito, e realmente as únicas ocasións para hacer caso a portería rival son estes balóns que saca o porteiro, e que en ocasións pois pode ser Gallar, Ortí, despois da acción de Benja conseguir o balón, pero non é capaz de ter un xogo fluido en ataque. Un pouco imagino que sobre todo a Mario Ortiz e a Geray pois falará con eles e con Toni pois para que axude un pouco nesa salida de balón que está tendo tantas dificultades a Cultural. Sí, levamos moitos minutos en ver a eses xogadores en ataque, en especial Toni, que empezou bastante bulideiro con algunha que outra acción de mérito, e o dorsal número 10 da Cultural pois o dito, leva bastantes minutos. O galla que siga así para os Somozas, xa que son xogadores moi perigosos. Golpeou Antonio, levanta xera de Gianni nesa loita intensísima que mantén con Pedrosa. Volve a recuperar Pedrosa xogando con Queco a piques de buscar, tentando buscar aí o túnel ao seu oponente. Bueno, seus máis e seus menos Pedrosa e Gianni. Realmente hai moitos contactos prácticamente en todas as xogadas. Veamos pois como medio se encaraban, medio nada máis, Pedrosa e Gianni Zuberlón. Bueno, pois estamos xa nos últimos 5 minutos desta primeira metade. Vais a ter que sacar de novo a falta favorable ao conxunto visitante. De xogo lento nestes últimos instantes. Volvemos a escoitar aos afeccionados do conxunto visitante, tamén os apupos
da parroquia local pola demora a hora de botar esa falta. O balón que se vai perder pola banda, favorable ao equipo galego. Preparado Cristian. Baleato. Pedrosa, con ese balón para atrás, aí a presionar Pancho diante de Guillermo. Sen complicacións, Guillermo tocou Jorge Ortico a testa, e tuvo que aparecer Pablo para enviar directamente fora. Víctor xogando con Mario Ortiz, perdeu Mario, chega Iván González con Ángel Bastos, ahora buscando a banda dereita, Gallar presionado por Medina, veo o traballo aí do xogador canario nesa presión, non lle está deixando facer absolutamente nada a Gallar. Decíamos ao inicio da retransmisión, xogador que tivo a posibilidade de deixar o equipo leonés, incluso durante algúns días na prensa da cidade leonesa dábase como segura a súa marcha. Realmente non foi así, todo o contrario, que renovou ata 2019. Recuperou Baleato, ollou a oportunidade para os Somozas, aí está a carreira de Baleato, o centro de Pedrosa, moi pasado. Estaba Arcaiz tan só en posibilidade de remate, o centro foi defectuoso, perdeuse moi lonxe. Sí, en boa línea sigue o Somozas, penso que está sendo moitísimo máis agresivo a medida que pasa o tempo que a Cultural, que cada vez está máis incómoda, que non consigue dar fluidez no xogo, pero bueno, o que ten que facer sempre os Somozas é darse conta do equipo que ten enfrente, que son habitualmente dos que perdonan pouco, e aínda que neste momento pois está costando, non está demostrando ser o primeiro clasificado da categoría, xa vemos que a mínima conseguiu adelantarse no marcador, ¿no? Pero bueno, está seguindo unha boa línea, o equipo penso que pouco máis se pode pedir, porque en canto a agresividade está sendo moitísimo mellor, está querendo sempre ter incluso máis o balón que a Cultural, e cando non o ten, pois a defender, no, que toca. Repito, pouco ou nada se pode pedir este equipo. Oye, ese balón para Benja, fora de xogo. Estaba anulada a xogada. A posición antirregulamentaria de Benja. Sí, vimos un pouco. É o que fai o equipo de máis talento, pois con pouquiño que fai, a mínima que teñen, non só en perdonar, non? E por fortuna, pois nesta ocasión, pois bueno, non se xogada antes. Así que se vai existir esa posición adiantada do 9 da Cultural leonesa. Ese susto que lle dominou a afección local, esa oportunidade xa no treito final da primeira metade, cando levaba moitos minutos sen aparecer en ataque o equipo de Rubén de la Barrera. Seguramente malia o resultado non lle vai transmitir parabéns aos seus xogadores neste intermedio. A Pedrosa aguantando o balón de costas, garantindo a posición para o seu equipo. Silva observando na banda. Incorporación de Cristian, preferiu ser conservador neste caso, xogou con Pablo, agora si recibe Cristian, pero xa máis ubicada en defensa Cultural. A falta de Geray, que ben puido levar aí cartón amarelo. Falta clara o agarrón do goleador da Cultural. Pasado 44 e medio, polo tanto vai ser unha das últimas, senón a última ocasión desta primeira metade. De novo a balón parado, de novo a carga os Somozas. Aí está Silva buscando a Pablo, non consigo rematar Pablo, a ver se queda o coiro a Pancho. De novo Pablo, non consegue sacar ese balón da súa propia área. A Cultural e Deportiva Leonesa no momento no que remata esta primeira metade, tan só uns segundiños de encadido. Eu creo, Manolo, que a primeira parte máis que correcta, esquecéndonos do resultado dos Somozas.
Sí, a mágoa é que os Somozas non estén por diante do marcador, non? Pero que certo en xogo, en conceptos de xogo, vemos que si cabe a Cultural sufriu máis do debido cando non ten o balón, porque deixe de controlar o partido e eso non lle gusta. En fin, eu penso que o que vai transmitir estilo aos xogadores é que este é o camino correcto, é o que ten que facer para... Neste momento está perdendo, pero está poñendo en apretos a Cultural e vemos sobre todo a incomodidade que ten para xerar xogo, que é o principal deste equipo. Verdad, Manolo, falamos con Roberto Baleato, que, bueno, ademais estaba saindo falando co árbitro que lle estaba reclamando. Nada, bueno, o partido está sendo limpo, non está vendo problemas, pero bueno, parece que Dani co central deles que está tendo unha tarde un pouco, bueno, un poquinho así, están demasiado xuntos. E bueno, Dani ainda xoven e ten moitas ganas, e o outro, bueno, parece que está esperando un pouco tamén para provocalo. E o que estou transmitindo ao árbitro, non? Que bueno, que non é só o Dani, que o outro tamén está poñendo a súa parte para que pasen esas cousas, pero bueno, nada importante. Polo demais, Roberto, primeira parte na que o líder prácticamente non pisou a vosa área, aunque pasa que marcha con gol a favor. Sí, bueno, eles controlan ben os partidos, a veces non lle fai falta facer demasiadas ocasións para poñerse arriba, xa non há falta que sacan rápido, bueno, son xogadores que teñen moita calidad, que desde o medio campo xa poñen. E bueno, creo que non estamos tendo un bo partido, que estamos plantando cara e están chegando ocasións, esperemos materializar algunha na segunda parte. Que vos falta? Acertar un pouco máis arriba. Sí, porque bueno, estamos metendo o medo un poquinho, pero bueno, un gol creo que sí que sería un golpe para eles e podríamos despois poñer por diante o marcador. Muchísimas gracias, Roberto. Esas palabras de Roberto Baleato, estaremos pendentes tamén dese duelo, non? Na segunda parte, que se resiste Dani Pedrosa. Un duelo que promete do que estábamos a falar. Tempo de descanso xa, xogadores nos vestiarios. Rematou a primeira metade no Candocia. De momento gaña o líder, manda o equipo que domina a competición nesta temporada. Gaña Cultural Leones en Somozas, 0-1. Saúdos de novo, a piques de principiar a segunda metade no Candocia. Todo preparado para que comece ese segundo tempo con marcador favorable ao conxunto visitante. O líder, a Cultural e Deportiva Leonesa, vale o gol de Gerai, conseguido no minuto 9. Patri, non albiscamos, non vemos ningún troco, repiten protagonistas os dous adestradores. Sí, manteñen eses 11 titulares do inicio do partido, aínda que sí que vemos que xa empeza a haber movementos nos bancos, empezan a quecer en concreto os suplentes dos Somozas. Lembremos que está Pedro García, Iván Pérez, Núñez, Rami, Íñigo e Sergio por parte da Cultural. Ten a Cano, Martínez, Forniés, Julen Colinas, Moreno e Tarek. Eses son os suplentes de ambos os dous equipos. As alternativas que teñen no banco de momento continúan os mesmos protagonistas. Aí está Jenny Zuiberlon xogando con Gallar, tentando superar a Pedrosa. Vaise ben Gallar, semella sair con intensidade o equipo leonés. Apareceu ben o lateral Medina para impulsar o balón directamente fora pola banda. Xogará o conxunto visitante. Está Toni, presiona Arcai, deixa cara atrás Toni, Ángel Bastos, tentando oxigenar o xogo, buscando a banda contraria, Iván González. Deixa cara atrás para Gerai. Gerai a topar a Bastos, non o conseguiu. Tras a reviravolta a Gallar, non conseguiu levarse o coiro, recupera a Unión Deportiva Somozas. Arcaiz xogando con Cristian, recibindo de novo a Arcaiz Ruiz, deixa cara atrás Pablo, desplazamento longo de Pablo, vai sair o balón fora. Pero un minuto e medio gastado desta segunda metade, de momento sen novidades. Xoga Iván, agarda a presión que non se produce. O máis adiantado era Queco, recibe Toni dentro do traballo de Sielva. Ángel Bastos tentaba levarse o coiro e Pancho que recupera, buscaba a conducción Pancho diante de Mario Ortiz. Agora quen fai o propio é Baleato, a falta que recibe o Capi dos Somozas. O empurrón de Mario Ortiz. Sielva echa el balón cara a Medina. Pancho, esa reviravolta Pancho sen éxito
coa testa Baleato, con Antonio Arcaiz facendo propio tamén coa cabeza. Cristian, o que baixa finalmente o coiro, xogando Pablo, de novo apoiándose en Cristian, lateral dereito, diante del Toni, observaba o desmarque e non conseguiu aí facerse co balón Víctor. O lateral xogará o Somozas, insistindo en ataque neste inicio da segunda metade. Oye, posición de centro, ese remate do Somozas, buscaba Queco aí en posición complicada, non conseguiu contactar co coiro. Sai con velocidade Ángel Bastos, que ven Roberto Baleato, a ver se agora se invierte o ataque, vai favorecer o Somozas, encarando Pedrosa, non se vai Pedrosa, pero si Medina. Apareceu aí Toni para evitar un posible remate, estaba agardando Pancho por ese coiro. Comeza o partido con ida e volta, imprecisións no centro do campo para os dous equipos. Probablemente a Cultural o que quiso desde o inicio é darlle un pouquinho máis de ritmo ao partido, non? Si ben é certo, non é capaz de chegar a portería rival, o partido ahora mesmo de ida e volta, cando se perden pases de salida e todo isto é o que sucede, non? Pero un pouco que sí que parece ver desde os primeiros intes deste segundo tempo é que a Cultural, claro, todo o que tiña na primeira parte non estaba cómodo e bueno, está tratando canto menos de que o Somozas pois se esforce máis a nivel defensivo e teña que cansarse máis, a ver se este é o bocaño para eles. E aparecendo máis Gallar neste inicio de segunda metade, aí metiu perfectamente o corpo e provocou a falta cometida por Pablo. Golpe a balón parado lateral favorable ao equipo de Rubén de la Barrera. O lanzamento, aí está a conducción, buscaba o disparo, ese coiro que lle puido quedar a Gianni Zuberlón e finalmente completa esa xogada de ataque Toni a Jorge Ortío, que buscaba o lanzamento en primeira instancia no inicio desa xogada. E a presión sobre Baleato, golpea Pablo Arcaiz coa testa con Sielva, ese balón que busca de novo a posición de Arcaiz, de costas a portería, aí con pouco espazo Arcaiz, pero tentando facerse valer, fixo perfectamente o coiro, golpeou en Iván González, vai ser córner favorable aos Somozas. 5 da segunda metade. Sielva para o lanzamento desde o recanto, ubicando estilo os xogadores que deben facer a cobertura en curto. O centro de Cristian, ollo a ese balón perdido que pode xenerar nun contraataque perigosísimo pro equipo adversario. Aí está a carreira, afortunadamente ese balón, ese autopase foi demasiado longo de Jorge Ortiz. A verdade que non se pode, unha xogada que podía ser perigosa en ataque. Saque de esquina, foi unha mágoa porque, bueno, é sabido que a Cultural defende en zona, todos os xogadores dentro da área, pero querer sacar de un pouco indirecto o saque de esquina, o que ten que facer o xogador do que vai o balón é non fallar ese pase, non? Porque sempre ven contraataque de volta, non? Un pouco o que pasou. Por fortuna, ao final estaba ben colocado o porteiro, foi capaz de eliminar ou de cortar ese contraataque. Pero bueno, hai que tratar de que estas posibilidades ou estas opcións que se dan ao rival pois non sucedan máis. Para non facilitarlle o traballo a este equipo xa cheo de calidade de por sí. Sacou de banda Medina, tocou coa testa Sielva, fixo ben, o balón perdeuse directamente fora por a liña de fondo, o balón que impactou Óscar Sielva, que chegou ao mercado invernal procedente do Europa, este club histórico milita na terceira catalana, formado nas categorías inferiores do español, incluso internacional.
nesas categorías inferiores. Leva 2 partidos disputados, 2 partidos completos, este é o terceiro. Incorporación, o certo é que as incorporacións que fixo o Somozas pois foron de futbolistas non de recheo, digamos, senón de futbolistas chamados a formar parte importante do equipo. En concreto, nos casos de Toni Medina e de Óscar Silva, eran futbolistas dos que carecía o equipo en sí para lle dar o equilibrio, non, a esa banda esquerda e sobre todo a ese medio do campo. Faltaba ese xogador criador, ademais Óscar Silva con experiencia, con veteranía, e que lle está dando moito empaque, non? Ese medio do campo dos Somozas está se notando nos últimos partidos. Notando nese mellor rendemento que está ofrecendo os Somozas, fixo na casa diante do Tudelano, malia derrota por 0-1 e por suposto no triunfo conseguido no Toralín na pasada semana con ese gol de Pedro García, outra das fichaxes de outros xogadores que poden ser importantes tamén nesta segunda volta. Se repite no banco da suplencia, recibindo Benja, deixa cara atrás, Iván González busca o desmarque de Jorge Ortí e o recoller Ortí, que presiona de novo Benja, o coiro impacta no propio Benja. O balón para a Unión Deportiva Somozas, desde chegar camiñando cara ao minuto 10 deste segundo tempo. Estaba baleando, tocou Gerai, está baixar o coiro, non sen problemas Gallar, faino finalmente vaise dun, tamén intentaba conseguilo 2 segundos, sen éxito o xogador catalán Medina, apoiándose en Pancho, recibindo de novo Medina, topa a posición de Pedrosa, con vantaxe Gianni Zuiberlo, falta. Cometida por Pedrosa, esa pugna con Gianni Zuiberlo. Falta dos Somozas de Silva. Sí, vemos que Somozas sigue na mesma liña, tratando de dificultar a salida incluso xa do balón do Somozas, perdón, da Cultural, que non este, sobre todo este primeiro pase, que non se sea cómodo para facilitar o ataque de outro equipo, e bueno, por ahora un pouco sigue a mesma liña como terminou a primeira parte, sin ocasións de gol, con un Somozas que quere máis, que trata de xogar en campo rival, pero bueno, enfrente ten un equipo con moitísimo talento, non só equipo, sino xogador por xogador, e se ve que en acciones puntuales a nivel individual, pois, bueno, andan moi solventes, a nivel defensivo e ofensivo. Xogando precisamente o equipo de Rubén de la Barrera, Gerai, atopa Gallar, ben o traballo defensivo, Antonio, xogando con Cristian, recibindo Arcaiz, non puido aí garantir a posición do balón, segue Arcaiz nese traballo de presión diante de Toni, non existe falta. Silva, o que recupera balón no centro do campo, favorable ao Somozas, saiu perfectamente desa posición, pero non estivo Cristian preciso no golpeo, precipitouse aí o lateral. Sí, o día que tiño na cabeza non lle acompañou, sí. Non lle acompañou co peo coa execución, ¿no? Pero bueno, é valorable como está facendo Stili, ¿no? Dicirle tamén que, bueno, que a decisión era boa, o problema é que non acompañou coa execución. Escoitamos por os micrófonos de ambiente perfectamente a Stili, o técnico dos Somozas, incansable neste partido, sobre todo agora na segunda metade. Ollo Ángel, oportunidade para Cultural, non houbo rematador nesa boa xogada ofensiva do equipo visitante. Iniciou Ángel Bastos, finalmente xito afortunado para o equipo galego, non houbo quen enviase ese balón á portería de Javi Lezertua. Xoga Mario Ortiz con Jorge Ortiz para Benja, fora de xogo. Posición adiantada do 9 da Cultural.
segundo fora de xogo, no que cae, no que vai de partido. Lo vemos, posición moi axustada. Sí. Sí. Parecía máis claro en directo. Balón para Somozas. Cristian con Arcaiz, ollo Arcaiz que pode atopar o centro, aí está o envío, balón a punto de penalti, a vantaxe era para o defensor, vai lanzar Silva alto, completou esa xogada de ataque. O centrocampista catalán, o balón perdeuse por riba da portería de Guillermo. Minuto 14 da segunda metade. Segue sen estar para nada definido o desenlace do partido. Este encontro entre último e primeiro, hai menos diferenza no terreo de xogo, sen dúbida, do que amosa a clasificación deses 35 puntos que separan a un e outro equipo. Aí está xogando Gallar, deixando cara atrás Víctor con Mario Ortiz. Benja o que recibe, de novo deixando cara a Mario Ortiz. Toni abrindo cara a banda, sen espazo por aí Gallar. Deixou Ortiz cara atrás, Geray. Era moi bo ese pase, cara a incorporación de Bastos. O lateral actuando unha vez máis como extremo, non puido recoller o xogador galego. Acaba o Somozas, tivo que cometer falta finalmente. Cristian diante de Toni, recuperou a xiña Toni, o agarrón claro o xogador murciano. Chegou esta temporada a Cultural Leonesa procedente do Valladolid B. Pablo con Baleato jugando con Antonio, recibindo Medina, o traballo aí o medio centro leonés de Mario Ortiz, enviando o balón, rexeitando de novo fora de banda. Sacar Medina a la prolongación de Pedrosa, meteu a testa e con valentía Silva conseguiu recuperar o coiro para o seu equipo. A incorporación de Cristian ao centro, había tan só un xogador ao remate, tan só estaba Pedrosa e tres defensores. Conseguiron os homes da zaga pois conxurar o perigo. Antonio con Silva, aparecendo moito o catalán nesta segunda metade, que sobrepasamos xa o minuto 15. Esta ocasión o centro a piques de supoñerlle problemas a Iván González. Conseguiu rexeitar Iván, moi pechadiño agora na súa propia área o conxunto leonés. Silva intentando imprimirlle ritmo, buscando as triangulacións por banda, insistindo na mesma mecánica de xogo o Somozas. Silva, balón a frontal, pode recoller Arcaiz, lanzamento moi centrado, atrapouse en problemas Guillermo. Pues está chegando por esa banda dereita. Sí, vamos. Somozas nestes últimos instantes. Sí, ollo ese coiro e chega o segundo gol, de novo beneficiándose unha posición un chisco adiantada do gardameta Lecertua. A calidade de Jorge Ortiz permítelle superar por alto o gardameta valenciano dos Somozas. Sí, isto non é fácil de facelo, ni de entendelo. Solamente co talento de xogadores. Temos que lembrar que os tres xogadores de arriba da Cultural Leonesa o ano pasado estaban na segunda división. É un pouco que está deixando este partido. A nivel de equipo está facendo moi ben o Somozas, está sendo mellor, pero as individualidades e o talento pois hai que pagalo, é o que está en este momento definindo o partido. O gol de Jorge Ortiz, o xogador maño. Decía Manolo García, pois xogador que estivo ano pasado en segunda, chegou incluso a xogar algún que outro partido en primeira división. Zaragoza, sí. O Zaragoza. O cal falamos de xogadores dunha calidade inmensa.
É certo que o guardameta estaba un chisco adiantado, pero, oye, ese balón hai que colocalo aí. Si, o duro é sobre todo eso, non? Para Javi Lezertua, que sexa nese primeiro partido seu, non? O partido do seu debut, que metan 2 goles pois do mesmo estilo. Isto supoñe que é moi duro para o rapaz. Pocolle ter en fronte os listos da clase, os listos do grupo. Que case non lle deron traballo, pero... Sí, pero o talento, eso, o que decíamos, o talento hai que pagalo. A veces o que o xogo neste deporte pois prima moitísimo que acerta máis de cara a portería rival, e para moitas veces ter acerto tes que ter xogadores que che den estas cousas, ¿no? Donde non estás cómodo no partido, onde non estás sendo mellor que o rival, donde incluso dispós de moitísimas menos opcións siquera de facer gol que o rival, pero que dos opciones aisladas pues condicionan o partido hasta este momento. A reacción de Stili, bueno, ademais de lamentarse evidentemente por esa acción, despois do bo traballo que estaba facendo o equipo, pois verse con 2 goles en contra despois desas 2 accións illadas, a reacción foi chamar a Iván Pérez, dos xogadores que tiña traballando, que encendo na banda, chamou a Iván Pérez e o ten preparado vestido de curto. Esa será a primeira sustitución no partido. Entrará en breve o santiagués, o que escoitábamos antes do inicio do partido, falando niso de que os xogadores creían no proxecto e que creían aínda nas posibilidades de conseguir a permanencia. Hoxe é difícil, sen dúbida, pois diante está un auténtico equipazo, pero bueno, é no que seguir tentando. Xusto antes do gol íamos falar do ben que estaba facendo o Somozas, que conseguira pois xerarlle incomodidade ao adversario nos minutos precedentes. Está xogando Víctor, pídelle Mario Ortiz ese balón, toca de primeiras Mario Ortiz, non o fixo agora ben cara ao seu compañeiro, recupera Medina, sai con velocidade de Medina, recibindo Dani Pedrosa, apoiándose en Pancho, Roberto Baleato cara ao desmarque de Arcaiz, ollo ese mal despexe, vai quedar o balón Arcaiz Ruiz, está o xogador pamplonés, ten o apoio de Medina, o centro de Medina, vese a remate, conseguiu despexar, sempre atento, sempre moi atento, fantástica temporada do ex do Racing de Ferrol, de Iván González, o ano pasado lateral dereito, este ano exercendo como central. Antonio, que se fai co coiro, Sielva, Medina, diante del Pancho, está Pancho intentando sorprender a Ángel Bastos, non se deixa asoballar aí o ex do Coruxo. Será saque de banda favorable a Cultural. Vai se producir ese troco. Primeira sustitución, o que se retira de campo de Pedrosa, con número 9 vai entrar co 14, con número 9 sai Pedrosa, con número 14 entra Iván Pérez. Ademais tamén vai entrar, pero non vai ser nesta ocasión porque terá que esperar, pero xa está falando Stili tamén con Pedro García, que será outro dos xogadores de reemplazo na Unión Deportiva Somozas. Os primeiros cambios do partido. Dani Pedrosa, que deixou o seu lugar no terreo de xogo, entrou Iván Pérez. Iso non levará pois unha pequena reestruturación aí da zona de ataque. Sí, probablemente na punta caerá Arcaiz, e veremos a ver quen ocupa a banda. Neste momento Iván, bueno, como estaba xogando últimamente, a banda cambiada. Ese balón para Gallar, oportunidade, pode chegar o terceiro. Aí está Gallar, de primeiro non consegue, na segunda tampouco. O balón impactou en Cristian, vaise a córner, oportunidade inmellorable. Aí Gallar conversando co seu banco, había disparidade de criterios sobre como solventar finalmente esa xogada, e a desesperación de Gallar cos seus compañeros ou co seu banquiño. Patri, temos a Dani xa desde aí uns instantes. Estábase ponendo tamén o chubasquero para que non lle collera o frío agora que parou Dani. Duro castigo, non? Para un Somozas que
que tedes máis ou menos controlada a cultura leonesa, pero de xogadores de moita calidade, está demostrado. Eu creo que sí, que tentamos poñerte as cousas difíciles dentro da saída do balón, con unha presión bastante alta, pero a verdade é que teñen xogadores que eu creo que tampouco son deste nivel, que poden marcar a diferencia moi fácil, e bueno, a verdade é que o traballo nestos 60 minutos está sendo bon, seguramente, aínda que non nos valga para hoxe, seguramente para o resto dos partidos, pois vai nos valer moito. Mago, esa primeira ocasión tamén do partido, non, que ti veches, creo que vas a estar vendo a moitos días, non? Sí, a verdade é que non a esperaba, seguramente botou un pouco mal, pero bueno, non é excusa ni nada, é clara, pero bueno, a ver se hoxe a lo mellor non entra, pero esperemos que outro día entre e a ver se podo cambiar esa mala racha que levo. Bastío que leva o equipo, porque está tendo oportunidades claras, acabamos de ver unha máis, pero non se resiste a entrar a pelota. Eu creo que estamos facendo un partido moito máis intenso que a cultural, xogámonos moito, a verdade é que agora todos os partidos van ser unha final para nosotros, vamos a ter que ir a todos os campos a polos 3 puntos, esta é a forma de xogar, como dixen antes, a lo mellor contra cultural pois é difícil facer este xogo, pero se o podemos desenrolar como estamos facendo hoxe, seguramente noutros partidos que podamos facer moito mellor. Perfecto, Dani, moitísimas gracias. Esas palabras de Dani Pedrosa, como vedes, máis ou menos o discurso en todos os xogadores é o mesmo, non? O de creer en sí mesmos e de, pois hoxe, no partido, se non conseguen puntuar, dende logo o traballo que están facendo é a imaxe e a que queren manter. Mentres falaba con Pedrosa, produciuse ese segundo troco no Somozas. Retirouse Pablo, defensa central, e entrou Pedro García no campo. Está todo para dicir Rodríguez Juste, pode facer unha entrevista, observar o troco. Estaba preto, fantástico. Pois sí, esa entrada tamén que, bueno, tamén modifica cousas, no? Sí, cambia, mete a Baleato de central e posiciona un home pois moitísimo máis impulsivo e menos de control que Baleato, e pon a Pedro García, un home que a nivel que moitísimo máis que recorre máis metros, tamén perde un pouco máis a posición, pero probablemente o que quere, bueno, pois xogarse o que ten no campo, non? Posiciona por unha banda Iván Pérez, o primeiro cambio, e modifica un pouco o medio campo, pois trata de un poquito máis dinámica e que o equipo pois teña un poquinho máis de chegada, e que se o pilla un pouco máis descolocado, pois é un home máis con máis cualidades físicas neste momento Pedro García que Baleato. Compartes, Manolo, un poquinho que apuntan os xogadores dos Somozas, ensinanza de cara a futuros compromisos? Sí, bueno, primeiro, o que sí é certo é que a nivel mental todo o equipo demostra que ten ganas de facer as cousas ben, non? E demostrar isto cando os resultados como o día de hoxe, moitos días, pois están sendo crueles, porque realmente o traballo de equipo é bon, pois costa moitísimo. Que sí que é certo é que, sobre todo por as palabras, o equipo vai loitar, que é o mínimo exigible, pero que o leva facendo tamén facen tempo, e bueno, esperemos que nas próximas xornadas pois o equipo consiga que todos os merecementos que está facendo pouquiño e todos os pensamentos que ten os xogadores pois se transmitan ao nivel de resultado, que é un pouco o que se busca, non? Esta é unha competición de resultado, de clasificación, de que si ti estás abaixo, pois que tes equipos arriba, e o que queres facer meter equipos máis abaixo que ti, non? Esperemos que todo isto, toda esa mentalidade, toda esa psicología que están demostrando os xogadores, pois convirtan e axuden o equipo a conseguir mellores resultados. De novo, 2 minutos en ataque aí dos Somozas, buscando superioridades. Agora foi un centro que non atopou rematador, de abrirse arriba o equipo de Stili con este marcador desfavorable. Agora xa dun xeito máis claro con ese 0-2, tentando enxugar diferenzas. Saque de banda para os Somozas. Pero nada contento, por certo, Rubén de la... Bueno, algo contento evidentemente co resultado, pero Rubén de la Barrera, vemos como a súa sensación, o sea, o aspecto que está a amosar é o adestrador que non lle está gustando case nada o que está vendo. Agora mesmo acaba de broncar os seus xogadores porque este saque de banda que facían anteriormente perdían a primeira de cambio. Decía, pero onde estades? Estades no partido, a que estades? Oye, agora esa saída, o balón que lle vai chegar de novo a Jorge Ortiz, que podía encarar, que ben recuou a defensa dos Somozas. Me llama que podía quedar só diante de Lecertua, evitou unha oportunidade moi clara. De novo o equipo de Stili.
fantástico aí en tarefa defensiva, recuperando Gerai con Iván Pérez, aí a calidade do santiagués, ubicando ese balón na zona de ataque para Arcaiz prácticamente só, tentaba chegar aí o remate Queco, en posición aí complicada para facelo. De novo, boa acción rápida de ataque da Unión Deportiva Somozas, para que saia Cultural. Gallar Ortiz, deixou cara atrás, tranquilizando agora un chisco xogo Zuiberlum, intercambiando agora a súa posición con Gerai, aí casi exercendo como central, aí con problemas os xogadores da Cultural para reubicárense. E finalmente, como sucede nestas ocasións, acaban perdendo o Obradoiro. Sí, un pouco seguindo o que decía Patricia, estes son os típicos partidos que se terminas gañando a nivel adestrador, pois cando vives e ves que o rival non só non está sendo peor que ti, ainda que vas por debaixo do marcador, se por lo menos está demostrando o mismo, pois realmente non te fan pasar un momento bo. Cando realmente te encontras ben e cando chegas ao martes ou miércoles estás pensando o seguinte partido e ves que o gañache, non? Dices tú, bueno, pois foi un partido malo, pero fixen o que tiña que facer. Foi un golpe duro Toni nese balón dividido, quedou mancado o xogador murciano. Se tivo que retirar aí 2 xornadas do derbi da provincia de León diante da Ponferradina, partido que rematara con empate sen goles, tivo que retirar na primeira metade, reapareceu nos últimos minutos contra o Izarra, como dixemos xa nesta retransmisión, foi un xogador importante ou decisivo para que o equipo leonés conseguise a vitoria que poñía fin a unha serie de 3 encontros consecutivos en Granada. Non sei se escoitaste xa polos micrófonos ambiente que Stili chamou a Íñigo, así que xa vai facer rapidamente ese terceiro cambio, non son esas. O medio ataque, o xogador vasco que vai ser o protagonista desa última sustitución, Íñigo Rodríguez, o xogador de Hernani. E o balón fora con deportividade os Somozas. Vai se cumprir a media hora de xogo desta segunda metade, troco na Cultural. Sí, chegou o cambio na Cultural leonesa, retírase o número 7 Jorge Ortiz, entra con número 14 Martínez, e non Somozas, pois esa terceira sustitución, a entrada do 17 Íñigo, e a ver a quen sustitúe Íñigo. Había outra sustitución na Cultural, entra Julen Colinas, sale Jorge Ortiz, marcha Jorge Ortiz, e non Somozas, o que se retira é Queco para que entre Íñigo. Pois home de ataque por home do centro do campo, ainda que estaba actuando como centrocampista ofensivo Queco, xogador lucense. No partido de hoxe entrou Julen Colinas, outro home tamén de calidade para a zona de ataque da Cultural. Ten moitísimas armas e lembramos, vai se incorporar unha máis, a de Iago Díaz próximamente, o xogador lucense. Pancho deixa cara atrás, Medina, posición de centro, xogando con Pancho de novo. Pedro García amagaba co disparo, vai buscar na banda contraria Cristian, posición de centro para Cristian, a ver se pode ver remate. O que tocou é Gallar, que é o xogador do Somozas, en concreto Antonio, no bordo da área. Non existiu absolutamente nada, pero vai chegar a Víctor, o capitán da Cultural leonesa, que busca ese pase longo cara a Gallar. Toca de Cercua, atento aí o guardameta Pedro García. Partido agora de ida e volta. Pedro con Iván Pérez, buscaba a Iván, non puido chegar o balón cara ao seu destinatario. O enfado de Stili logo desa perda de balón que propicia un novo contraataque. Ollo Ángel Bastos, aí trompicouse o lateral da Cultural leonesa.
non puido recoller o balón nunha situación de moito perigo. Gol de Certua. Apareceu Iván González. As indicacións de Stili cara Pedro García, o xogador vigués. Lembramos, disputou 13 minutos no encontro da pasada xornada diante da Ponferradina, foi decisivo con ese gol no minuto 90. O xogador do Pontevedra, que este ano estivo en Bolivia. O traballo na recuperación de Antonio, a falta que recibe Óscar Silva, sacou xa con celeridade Medina. Pancho pode chegar, non poder recoller ese balón Pancho, vai chegar definitivamente ás mans do gardameta Guillermo. Pega Guillermo. Cristian, Arcaiz. Arcaiz ao posto de banda, logo da entrada no terreo de xogo de Íñigo. Ese balón non vai chegar ninguén, a ver se evita que traspase a banda. Medina si o fai, pero sen continuidade esa xogada ofensiva dos Somozas. Lembramos que o equipo galego xa realizou os 3 trocos. A Cultural Leonesa Tansou, desde no banco de suplentes a Cano, a Martínez, a Fornís, a Moreno e a Tarek, a máis do gardameta suplente Leandro. Pero ese balón fora de xogo de Colinas. Será de Colinas ou de Benja no inicio da xogada. Sí, vemos que foi o primeiro campo que cambiou xogador por xogador, pero vemos a entidade do equipo cando, aínda que vende unha lesión, pois ao campo, pois un dos mellores xogadores do ano pasado do Lleida, sí, que o levaron prácticamente a ascender a última eliminatoria da fase de ascenso. Como el, pois outros no banquillo, Martínez, do Numancia no ano pasado, en fin, vemos todo o potencial que ten este equipo. Muchísimos recursos. O equipo que adestra Rubén de la Barrera este inverno pues realizou unha concentración en Qatar. A trocar de aires. El desplazamento en longo. Buscaba cuestión de Víctor, incorporación do lateral. Atento Cristian para recuperar balón que viaxa dun a outro equipo, pois sen demasiado criterio nestes minutos. Xa podemos considerar os finais de partido. Sobrepasamos o 80 de encontro con ese 0-2 no marcador. Está gañando o líder polo mesmo resultado que conseguiu na primeira volta. Daquela, en terra leonesas, gañou con tantos de Ángel Bastos e Alex Gallar. Acción na que había fora de xogo, balón que impacta nas costas de Benja, e si existía esa posición adiantada de Julen Colinas no que foi a última oportunidade, de último achegamento do equipo de Rubén de la Barrera para un novo troco. Víamos aí a Fornés. Boa apertura para Medina, ten espazo por diante pro centro, pode chegar un posible rematador. Están todas. Iván González evitou nunha vez máis. Sai agora con velocidade Gallar. Está Gallar na condición individual, pide Coiro Benja, entretívose demasiado Gallar, desespérase con él. Sí, de aquí ao final un pouco resumo nesta xogada, un equipo xa centrado en tratar de meterse no partido como é Somozas, e despois outro equipo que terá campo aberto probablemente para contraatacar a partir destes minutos. O Gallas e Somozas o que atine complica a vida a Cultural, pero bueno, o partido ahora sí que vai ser completamente de ida e volta. Se pode ter a oportunidade a Cultural de conseguir algún gol máis, algunha de recuperación, e con moitos metros por diante.
recupera Baleato, ahora neste posto de central. Se leva uns minutos ubicados no eixo da defensa. Medina cara atrás. Baleato de novo, Sielva con Pancho, o apoio de Sielva ao centro de Medina. Boa combinación aí dos xogadores dos Somozas. Falta que fructifiquen aí eses centros. Indicación aí de Stili, Patri. Sí, Stili que segue convencido de que o seu equipo aínda pode espremer estes últimos minutos de partido. E así se os dixo, aínda hai tempo, vamos a tentar conseguir algo. Mentres a Cultura Leonesa fai Rubén de la Barrera. Ese segundo cambio, marcha Gallar con número 11, entra co 15 Formies. Stili, centros por abaixo, Sí, está vendo realmente tanto Ciberlón como Iván están sendo moi solventes en todo o xogo aéreo que ven. E o que trata o mellor, e sí que é certo, cada vez que va un centro moi raso, pois, ao mellor a dificultade do despexe pois é maior, non? Pode traer máis dificultades unha segunda xogada. A ver se lle fan caso os seus xogadores nestes minutos finais de partido. Estamos no 39 de encontro deste partido correspondente a 23ª xornada do Campeonato de Liga no grupo primeiro da segunda B. Recupera aí Pedro García. Xogando con Arcai, deixou o balón aí en erro cara atrás, perdeuse pola banda. Vai favorecer o xunto visitante. Pide Rubén de la Barrera tranquilidade desde o banco. Os seus xogadores para xestionar do mellor xeito posible este final de partido. Iván González xogando con Víctor, tocou Víctor, cara Julen Colinas, meteu a punteira Colinas, habilitando perfectamente Ángel Bastos. Vai recibir de novo o xogador vasco, Colinas diante del Iván González, pase cara frontal, estaba aí Benja, e tocar de primeira, non sei se buscando Ángel Bastos, en éxito. Segue coa posesión o conxunto leonés. Toni, Mario Ortiz, diante os seus compañeros o balón, aparece Geray, ollo que pode recuperar, aí está Íñigo, que se pode levarse ese coiro. Houbo falta sobre Íñigo. Últimos 5 minutos xa de partido. Óscar Sielva, Pedro García, Baleato, presionando Mario, acomodando aí o inicio da xogada ofensiva por parte dos Somozas, tanto que teñen que buscar o seu guardameta, é certo. Leva o balón Sielva. Xoga con Cristian, recibe Iván Pérez. Aí está Iván, o lanzamento desde lonxe de Iván fora. Tentou sorprender desde moi lonxe o santiagués, desde aí difícil, buscou uno con valentía, non atopou portería. Sacou Guillermo de porta, logrou Guillermo pero non impediu golpear forte. Acaba Íñigo, non o fixo ben. Metió a recuperación de Víctor. Xogador dos Somozas, xogará de banda Cultura Leonesa. Un Somozas que na próxima xornada actuará de novo como local neste mesmo escenario. Vai recibir o Izarra, despois afrontará dous derbis galegos, un no Vao diante do Coruxo e outro tamén aquí no Candocia, que vai recibir o Boiro, equipo que hoxe por hoxe pois marca a fronteira da permanencia directa. Está a 9 puntos o Boiro, está a 8 o Caudal, o equipo que ocupa ese posto de
promoción de permanencia. Mirar esas cifras, esa diferencia de puntos, Sí, é eso... o que pode conducir a demasiado vértigo, non? Sí, non, por eso penso que o Somozas non pode mirar a clasificación porque cada vez que a mira lle fai moitísimo daño. Ten que mirar onde está o equipo que ten arriba e que posibilidades ten para tratar de metelo por abaixo. É un pouco o que avanzou a semana pasada. O seguinte rival, en este momento Arandina está preto, veremos a ver o que fai esta semana, pero un pouco o traballo a facer. Si realmente se empeza a mirar a cantidad de puntos que hai para a salvación, a cantidad de puntos que sobre todo restan para un número razoable de salvar a categoría, que son uns 40 e algún puntos, pois entonces isto baixa moitísima moral, non é un exercicio que ten que facer a nivel psicolóxico este equipo. Ten que pensar na semana que ven eso, nas posibilidades que ten de pelexear por entrar entre ese grupo de equipos que vai tratar de salvar a categoría. E que en este momento penso que o está facendo e que aínda que hoxe pois non ten a fortuna o que non está de seu lado o resultado. Non está tendo sorte con este tipo de xogadas, gaña ben a superioridade por banda, pero como nesta acción de Arcaiz non hai posibilidade de remate, conseguiu rexeitar unha vez máis a defensa do conxunto leonés. Agora o centro, realmente foi por baixo, nesta ocasión por alto, segue o perigo, golpeaba Medina. Aí a presión de Julen Colinas diante de Medina, vai se ben o xogador canario, o centro, a piques de chegar Íñigo en boca de gol. Ese balón era un chisco alto, difícil aí a posibilidade do remate. Esa foi a última tentativa, sen éxito por parte do Somozas, con problemas agora de Certua diante de Benja. Conseguiu tocar cos puños, saque de banda favorable a Cultural Leonesa, que prepara un último troco aínda. Sí, último troco do partido para a Cultural Leonesa. Marcha do terreo de xogo con número 9 Benja e vai entrar co 17 Moreno. Cando estamos a piques de entrar no tempo engadido xa. Nos vertamos, nos amosan ese cartón cos minutos que se engaden o partido. Temos a Jaime Moreno, xogador que ven de disputar a Copa Centroamericana coa selección de Nicaragua. Unha das novidades na convocatoria da Cultural Deportiva Leonesa para o partido de hoxe. Vai gozar tan só destes últimos minutos. Falta favorable de novo a Cultural. Aí conversan Julen Colinas e Antonio logo desa última acción. A falta cometida polo central coruñés. 3 minutos máis. 3 minutos, Roberto, sí. Pois nada, todo o peixe vendido no partido de hoxe. Estamos xa sobre o engadido. De quedar 3 minutos máis a este encontro. Aí está Jaime Moreno intentando exprimir eses poucos minutos que vai ter sobre o rectángulo de xogo. Tentaba irse na acción individual, agora presiona a Lecertua, golpeou o gardameta valenciano cara adiante. Lembramos a xenda para os equipos galegos nesta xornada mañana Liga das Cidades. Veremos o Coruxo Ponferradina ás 4:30, a mesma hora tamén poderemos ver o Boiro Tudelano. Eses dous encontros dos equipos galegos actuando como locais. Como visitante vai xogar o Pontevedra, que vai visitar o Valencia, e o Racing de Ferrol, que vai visitar o Racing de Santander, e que tamén, lógicamente, o Celta B. Vai buscar puntos no difícil campo do Izarra. Que boa xogada agora individual de Arcaiz, que mágoa, non houbo de novo posibilidade de remate. Foise de dous xogadores e non conseguiu que ningún dos seus compañeiros pudese rematar o balón. Pedro García xoga con Silva, xa máis de minuto e medio de engadido nesta segunda metade. O disparo alto, o lanzamento de Íñigo non atopou portería.
Esta que pode ser unha das últimas ocasións do partido. Lanzamento dentro da área de Íñigo, que se perdeu alto. Está Baleato, ben o cruce Baleato, non houbo falta, recuperou Medina, Iván Pérez na carreira, ten o apoio de Pancho. Pancho vai ter que buscar atrás de novo a Medina, había poucos apoios. Medina con Pancho, tocou o exxodor do Deportivo B, recuperaba Cultural e Deportiva Leonesa, e a falta é o primeiro cartón amarelo do partido. Sí. Ten que facer uso del neste minuto xa 92 do encontro, a piques de cumprirse o tempo regulamentario. Cartón amarelo para Pedro García. Os ánimos desde a bancada dos seareiros da Cultural e Deportiva Leonesa. Non hai tempo para máis, non se iniciou xa o xogo. Bueno, pois o peso da lógica, podemos decir, casi. Sí, foi unha mágoa porque hoxe penso que foi a vez que máis sólido vin as Somozas nos últimos tempos. Foi mellor como equipo, pero a solvencia, digamos, individual da Cultural fixo gañar o partido. Dous accións puntuais, tal e como se desenvolveu o partido, fixeron que o gañara. Bueno, que fomos equipos campeóns cando non xogan ben, tratan de gañar e gañan casi sempre pois por máis talento, non? Pero hoxe nada que reprochar aos Somozas, que, repito, como equipo penso que foi mellor a nivel defensivo, a nivel ofensivo, e bueno, é a mágoa que non conseguiu ningún punto que alivie un pouco a súa posición, non? Pero, de logo, a imaxe e a tranquilidade que ten que levar este equipo ao vestuario de que hoxe rendiu ao nivel. Bueno, balance do técnico dos Somozas de Stili, que mantedes a boa liña do equipo. O que pasa que a diferencia entre o saúdo con Iván González, a diferencia entre o líder e o último probablemente son eses 2 goles, non? Que se marcan en apenas 3. Bueno, hoxe creo que minimizamos totalmente a Culto, non? Ten dous tiros, un balón parado no medio campo que é un error noso, e un segundo tamén un balón por encima. Bueno, foi o que fixo, desbordámoslo, eu creo, en certos momentos superamos totalmente, non se sentiron cómodos, non foron capaces de fazer o xogo posición que realizan habitualmente, e a vez nós o que che digo, non? Rompemos o sistema defensivo constantemente por dentro, salidas por fora, chegadas constantes. Estuvemos mal nos centros a área, que quizás nos equivocamos e centramos demasiado o balón por arriba e tiñan que ir balóns por abaixo para atacar a área e optar ao segundo balón. E despois que as ocasións claras nas marcamos, sobre todo a de Dani, a de Íñigo. Bueno, o equipo mostra unha línea moi boa, superior aos rivales, minimiza os rivales, deixaos en 2 tiros, non recordo, creo que un córner, 2 córners do Cultural, e, bueno, estamos falando de un dos mellores equipos de toda a segunda B, pero hai que seguir. Se xogamos así vamos ter opcións de salvalos, pero hai que mellorar as áreas, non? Sobre todo a área en ataque, temos que ser capaces de facer máis daño. Xe duro papel para un porteiro debutante, non? Para Javier Ortega Lezertua, recibir eses 2 goles. Pouco traballo tivo no partido, pero como viches eses 2 goles que recibides? O fútbol é, sí, é sufrir para cometer erros, para mellorar, e sobre todo na xente xoven. Hai que permitir que os xóvenes erren, porque como progresan, e hoxe é unha boa experiencia para Javi, que non apenas tiña partidos en segunda B, é un bon partido para él, competir contra todo un líder, e disto vai sacar unha enseñanza boa, que esperemos que o faga mellor porteiro e que nos siga axudando. Ok, venga, grazas. E imos falar tamén con outro xogador, con Óscar Silva, un dos fútbol... perdón, a ver, que tiñamos tamén aquí a Rubén de la Barrera. Bueno, falamos primeiro con Rubén de la Barrera, co técnico, falamos de técnico a técnico. Rubén, noraboa por ese novo triunfo nun partido que, malia todo, xa vimos na banda que contento non estabas, non? Co que vías no campo. Bueno, a verdade pois é que sabíamos, non? O complicado pois é que iba a ser este partido ante un equipo pois é que ten unha necesidade imperiosa por sumar. No seu campo, pois a pesar de non haber gañado ata agora, pois as novas incorporacións, a ilusión que teñen,
pois faino todavía máis complicado, non? En esta segunda volta, pois máis. E nós, pois, tiñamos pois moito que perder, pouco que gañar, pero estas victorias son o que da postre pois permiten cumprir obxectivos. A diferencia entre o líder e o último clasificado están eses 2 goles cos que acaba de marcar. Hoxe sí. Hoxe creo que a diferencia principal é esa. Que teña sorte nesta segunda volta porque chega o máis importante da Liga, chegan os rivais apretando forte dende abaixo, a ver como chegades ao final, non? Importante. Sí, vai ser apaixonante tamén, non? Pois cunha luita pois entre nós e o Racing de Santander, o Celta B que está facendo realmente ben, equipos pois que van a apretar e seguramente pois van arañar puntos, non, contra os primeiros clasificados. Eu creo que vamos a ir a unha puntuación elevada, pero tamén é certo que nestas segundas voltas e cos obxectivos, non, pois que todos os equipos teñen, vai custar moitísimo máis sumar. Veña, moitísimas grazas, Rubén. Grazas por atendernos ao técnico visitante. Agora si falamos con Óscar Silva. Queríamos falar, sobre todo, tomar o pulso dun futbolista pois que este era o seu terceiro partido no equipo, que apostaches polos Somozas e bueno, como estás viendo despois de haber apostado por este equipo que se veía o último clasificado, la imagen que está dando el equipo en los últimos partidos, ¿qué sensaciones te está dejando tu nuevo? Yo creo que la imagen, desde que yo llevo aquí estos 3 últimos partidos, anteriormente no lo sé porque no pude estar, pero yo creo que la imagen que está dando el equipo no es como para estar ahí abajo. Yo creo que el equipo le está plantando cara a todos los equipos a los que vienen aquí y a los que vamos a jugar. Bueno, la semana pasada se vio en Ponferradina que el equipo dio la cara y aquí también. Si hubiéramos metido la primera ocasión que tenemos, el partido hubiera sido distinto totalmente porque ellos en la primera parte no crearon ninguna ocasión clara y la segunda parte ya, pues ellos con el marcador a favor, pues ya ellos empezaron a tocar más, que es lo que les gusta también, tener el balón a ellos, y nosotros ya empezamos también a desesperarnos un poco, pero bueno, el equipo no perdió la calma, siguió jugando y tuvo muchas ocasiones, pero la falta de puntería en estos partidos te mata. Fue clave en esas circunstancias, ¿no? Los fallos en el área, casi en el área visitante, esas llegadas que tuvisteis que no conseguisteis concretar. Sí, sobre todo las visitantes, las que tenemos nosotros, que cada partido creamos muchas claras y no aprovechamos y luego nos cuesta un mundo meter gol y tenemos que hacer muchas para meter el primero, pero bueno, hay que seguir remando, queda mucho y jugando como está el equipo yo creo que nos vamos a salvar seguro. Muchísimas gracias a Óscar Silva e vindeira cita aquí tamén no campo das Somozas, Roberto. Pues todos los protagonistas pasaron polo micrófono de Patricia Rodríguez Justo. Ímonos a ir despedindo rápidamente. Non sen antes agradecer a presencia a Manolo García. Gracias a vos. Pois grazas, Manolo, por estar connosco, por aportar a túa sapiencia futbolística neste encontro entre último e primeiro. Neste caso, pois decidiu a calidade. Decidiron 2 goles. Gañou no Candocia Cultural Leonesa. Resultado final: Somozas 0, Cultural e Deportiva Leonesa 2.